aquí atrás, de aquí a 3/4 de milla, así por el suroeste de Pajar, van firmes. Van espesas. Vale, Paco, vale, vamos arrumbando aí a Pajar, levamos vacíos os que había ali, non sei se son 6 ou 7 ou non sei cantos hai. Bueno, vamos indo aí arrumbando a Pajar, Paco. Vale, ala. Ale, nós estamos aquí ao par da Pajara, hai barcos aí abaixo un pouco polo sueste e outros aquí por fora, de momento non se ve nada. Dámolle aí contra eles, hai moito aí, onde están aí polo sueste da Pajara, hai moito aí, por terra dela, va. Vale, enterado. Vale, pues estamos llegando a él ahora. A ver si por señas o como... ¿Qué, este barco que es alemán o qué cambio? Este que estuvo aquí con nosotros é o alemán. O outro de esos franceses que está aí afora, pero ainda está chupando. Vale. Pues este, por lo decir yo, no es un problema. Ahora a ver si nos entiende o si quiere, cambio. Bueno, vamos a entender, porque quedou de chamar de Finisterre e non vas a cambiar, manden ir para fora, entendes? A mancha é enorme, esa mancha é a máis grande que hai por aquí, unha mancha enorme. A ver, Juan, nós estamos acercando aquí e Finisterre xa ten nota desta mancha. A ver, agora o que non sabemos se están estes traballando aquí ou que pasa, cambio. Sí, xa vos miro. A ver si está trabajando, nada, a ver si no está trabajando, a ver si somos capaces de... ¿Tú sabes dónde está mancha esa, cambio? Sí, a mancha está localizada esa teña en Finisterre. O que pasa que este barco debe estar trabajando aquí. A ver si hai outro barco por aí ou dixeronme que iban para aí, a ver. Nós non sabemos que pasa aquí, que está facendo este barco aquí, debe estar limpando, cambio. Sí, é o barco miro yo parado, é o barco miro yo parado, así que debe estar aquí con alguna mancha, cambio. Bueno, nós agora vou a volver a chamar a Finisterre a ver se mandan este ou se mandan outro. Non sabemos, a ver, porque esa mancha parece que é moi grande, cambio. Crisanto, é mellor acercarse a él, decirlle camón e leválo hasta o sitio a tomar polo cu, joder. Que ese home, ese chupa bastante máis que todos nós, coño. Acércate a él, faille señas que che exija e leválo hasta o sitio hasta onde está Jaime. A mancha esa é enorme. E como entre no centulo ou entre máis para dentro, a ver que facemos, cambio. Vale. A ver se falan algo inglés, a ver se falamos. Se non, a ver, eu non sei. Alemán non sei, É o mismo, dille camón o follow me, ese está, que che exija o fulano e punto. Correcto, ok, a ver como se nos dan os idiomas. Eu xa fui engordado en Finisterre, aquí hai outra mancha enorme, está entrando outra, están entrando as manchas todas ao dereito do centulo, aquí se non hai moitos barcos, aquí xa non se pode facer nada. Está todo cheo de manchas. Vai a mancha esta grande, ahora por terra vai unha mancha enorme e aquí fora hai outra mancha. Aquí xa non sei que facer. Ou veñen moitos barcos e rodeamos a mancha coa barrera, se non facemos nada, porque xa tiramos a barrera, aquí xa botamos todo o día e non se quita isto, Bueno, nos vamos aquí a estar con este barco e vamos a tirar para aí, a ver. Bueno. Que de verdad que é unha pena que estamos perdendo aquí bastante máis tempo do que nos levou enchelos, Xa me imagino. Vale, de todos os xeitos contestaremos a todos os barcos que estades aí esperando por descargar. Os barcos que teñen descargado xa o fuel e que irán botar área para non resbalar, na punta do muelle hai debe haber ali área. Vale, muller, non, ainda que se resbala algo ainda aguantamos, home, que non hai ainda moi mal tempo, pero que adelantábamos as curvas, pousábamos os contenedores todos polo que o muelle adiante e despois que as carretillas que os foran apartando. Vale, estou chamando xa a que teño aí no muelle e xa informo ahora. Nós vamos chegar agora ao bombeiro que vamos por terra xa. E no rumbo que traímos nós de aí aquí por sur de Sálvora hai manchas que se te escuchara que se giran chedes, vai con 20 centímetros ou 30 de fondo, de vai a mancha vai para embarrar. Aquí que a Ribeira vamos 4 ou 5 barcos xuntos, cambio. Xa estaba de noite cando viñamos nosta terra, cando colleron as últimas barcadas esos homes de noite, que xa se sabe se vía que iba a pejar pavo cai. Está un pouco aforada, pero isto non é dicir va para allá e va para cá, está aí, hai que roela. Ala, vamos indo a Deus a ver o que quere pasar. Ala,
Vale, ¿dónde están los barcos esos? Ahí afuera, las manchas, ¿no? A ver, os barcos que están aquí en Aguiño para descargar, mirade, id algúns para Ribeira, que dice que non hai tanto chollo, id algúns para Ribeira, cambio. A ver, como está a cousa en Aguiño para descargar? En Aguiño está saturada, en Ribeira vamos 5 barcos e hai un a descargar. En Merosa está saturada e onde está máis libre, en Cambados. A ver, aquí o Freixo, estamos aquí no Grupo del Este. Aquí o Freixo ten gasolina, estamos aquí no Grupo del Este, cambio. Que ya dicen aí as planeadoras que temos mascarillas aquí a bordo, aquí nos dá a pagar. O que queira mascarillas que veña a buscar aquí a bordo, que ya dicen os barcos que están ao lado das planeadoras. Que temos aquí unhas poucas mascarillas que veñan a buscar aos que lle fagan falta. Vale, hermano rey, tenéis libre ya aquí la popa de la barrera. A ver, os barcos de batea que están cargando fuel. Os que estén cargados que se vayan para Ribeira, cambio, que Aguiño está saturado. A ver, o pasarillo saliendo de aquí de Ribeira, porque ten unha mancha cerca que avise, cambio. A ver, algún barco que poida vir polo sur de Sálvora, que hai unha mancha máis grande. Vamos para lá. ¿Dónde está a mancha esa? Que nós estamos aquí polo este de Sálvora, a ver, para onde debemos de ir, cambio. Para Ribeira, que aí non hai ninguén, para Ribeira que está vacante. A ver, algún barco con cuchara para o sur de Sálvora, que hai unha mancha grande, cambio. Vale, o Paquito vai agora que salimos do muelle, cambio. Atención, a ver. Aquí hai orden de Aguiño de que se desvíen barcos cargados para Ribeira, que esto de aquí está saturado, a ver se me escoitades, cambio. Rectifico leste de Sálvora. Vale, ao sur de Sálvora, ahora imos. A ver, para onde se vai descargar? Para onde? Para Arousa, para Ribeira, para onde? Aquí hai unha mancha moi grande que nós traballamos de puta madre, nós estamos cargando coas dúas grúas, oi? A ver, Pablo, mi estás? Aquí podes traballar de puta madre, tío. Hostia, isto vai todo para Cies, estás justo no norte da Cies, Estades por oeste de Sálvora, non? A ver, que necesita container? Estou salindo da Lobeira para fora. Claudio, bota. Dime, José Juan. Mira, vente vindo ti hacia nós, que vamos indo xa para o sur de Sálvora, para despois xa ir cargar para ali os dous. Total, para aquí xa se acabou vernos. Por ver vindo ti a nós, que nós vamos indo xa para fora e pasamos xa aí ao abrigo de Sálvora. Vale, pero nada máis que hai que encher no contenedor grande, porque o outro está cheo todo, Temos xa os contenedores todos cheos, os pequenos. Sálvora. Bueno, pero eu teño os dous cheos, para o grande, cabeche de sobra no grande, non? Sí, home, de sobra, coño, de sobra cabe. Pois vente vindo ti a nós, que nós vamos indo para fora, para despois ir para o sur de Sálvora. Bueno, más. A ver se pode vir para aquí, que terminou esta. Ya está repleta, a ver se pode vir para aquí. Para dentro do cabalo, Julio, cambio. A ver, hermano Ormeis, mira, que temos que ir hacia aí, entre Laxas e Pombeiro, están dicindo que está aí o naveiro, que hai moita mancha dispersa. Enterado. Por la popa non se unha boa mancha aí, oístes? Vale, vamos para aí ahora, gracias, cambio. A ver que salimos para cargar, que imos para o sur de Sálvora ou para o oeste. A ver, hai algún barco que tiña falta de contenedores aquí polo mar de Sálvora? Aquí estamos aquí un barco blanco aquí debaixo do faro de Sálvora polo lado del este, e hai un home que hai que levar a terra, cambio, dunha planeadora roja, cambio. Estamos aquí polos carrumeiros, un poquinho aquí por sur dos carrumeiros, cambio. Estamos transbordando petróleo aquí ao largo, a Claudio, cambio. A ver se hai aquí algún barquiño que me escoite por aquí, que queden aquí sin máquina, aquí ao suroeste de Sálvora. Mira, os barcos están traballando máis ou menos aí no medio da boca, máis alá contra surleste de Sálvora, por aí, máis ou menos, Un pouco que estamos enchendo con as planeadoras que temos alrededor, me parece que está sendo bastante complicada a maniobra de libralos e volverlos a traer, non sei como andarán por bueu, pero iba a cousa bastante lenta, sei que aquí estou sellado, non sei se marchar para terra que me libren estes, mentras vou e veño pois que vayan librando algún en terra ou esperar aquí, porque se non hai nada claro de que van vir para aquí, eu aquí non fago nada, cambio. Aí do norte do Cinturno están chamando que teñen manchas inmensas, parece.
¿Dónde están ahí esos dos barcos alá pequenos, no miras? Están alá. Esas son manchas grandes, cárgase rápido. Había que ver las pequeñas que hay por aquí, a ver. A ver, a lancha de Arousa, se pode acercar aquí polo leste de Sálvora, que hai unha planeadora roja que ten que levar un home para a terra. Cambio. Tal como ves, aquí na popa miña, aquí xa hai aquí unha mancha grande, Fernando, aquí na popa miña mesmo, así dereito como ves, xa das con ela, é unha mancha enorme. Pues mira, que quede logo aí un barco tucho e vamos a entrar en normal para dentro, a ver se juntamos os que están aí adentro, que corre máis peligro de que entre para dentro, a ver. Vámonos hacia aquí a ver o que hai. Nós estamos aquí, temos aquí medio contenedor de ouro, iremos para terra porque aquí nós non fomos capaces de facer nada nesta gordura, arraventámonos e non facemos nada. ¿Para dónde están as planeadoras? Porque nós estamos aquí ao lado dunha mancha grande que hai aquí polo norte do Sentulo e aquí non hai planeadora ninguna. Home, temos aquí medio contenedor, pero que está moi espeso, man. Metes aí temos un jallapán, mételo aí e despois patelo para arriba e ellos que o levante. Aquí terá 40 centímetros ou 50 de jordo. Home, o barco xa chamaron por el, xa vai vindo contra aí. Nós o que temos aquí un santo de barriñóns deses e bolsas da basura. Si che é máis cómodo iso para traballar, temos nós aquí un santo deles. Barriñóns tamén temos nós. E cos barriñóns, cando empezamos cos barriñóns e ainda non collíamos nada. Metíamoslo dentro e o tiraba polo barriñón para arriba, ou tiñan que tirar dous. E a máis posta co peito aí no corredor da planeadora como é alta, ao pouco tempo reventas do peito, mas empezas a fazer o peito, despois se vai ter que ir para o hospital, ga. Contenedores temos nós aquí a bordo 5 ou 6, pero a can damos aquí non hai nadie. Hai outra planeadora aquí, pero ten dous tamén a bordo. Ainda, vamos, a barrera está elevando Armando Romeiro, vámonos pola popa deles. Estamos salindo punto faro de Bombeiro, pero temos que ir onde estén as planeadoras. A terra. Nós ainda temos os contenedores a bordo. En que escoites? A ver, sentolo, Kiko, a ver se estás a escoita, cambio. Que sí, bota. A ver, non te traías nos uns bocadillos, mira, imos por aquí pola Bola do Castro, que agora imos para a terra, para a Ribeira, que acabamos ca barrera, a ver se te acercas a nós e ves para lado, se non, espera aí en Ribeira, cambio. Estamos aquí no peito. Esto me lo he cargado, estou a ver se me descargan, cambio. Aquí hai que andar a esperar porque teñen que preparar ringas e barcos, tantos barcos esperando. Non mellor que vayan para que se traigan máis contenedores e salicheos. A ver, cal é o barco que ten gasolina para as planeadoras?